Aos que vides desde fora, benvidas todas, benvidos, e a todos en xeral, moitas grazas por estar aquí. Vale? Hoxe rematamos un ciclo que chamamos Jornadas Poéticas, que puxemos en marcha con moita ilusión, con moitas dudas tamén, porque isto da poesía parece que é complicado, polo menos os datos que dan sobre niveles lectores, pois parece ser que a disciplina literaria con menor índice de lectores. Pero, en cambio, parecenos que é unha ferramenta que é moi importante para as persoas, vale? Porque é un bon elemento que nos permite, por unha parte, sacar do noso interior todo aquilo que nos pode estar compulsionando ou preocupando, pero tamén é un magnífico elemento como elemento de comunicación e interrelación entre as persoas. Por lo tanto, era un reto que nos parecía que valía a pena asumir, e con a resposta que estamos tendo nas tres sesións de parte do público, de parte vosa, pois nos sentimos moi satisfeitos. Así que, outra vez, grazas por estar aquí. Hoxe, como xa vos adiantamos na información, contamos ca presencia aquí na mesa, contamos con múltiples presencias. Aquí na mesa están Ricardo Seixo e Abraham Vila. Son coautores dos dous libros que se van a presentar. Ricardo é o autor dos textos, das poesías, e Abraham é o creador gráfico, o ilustrador. Os dous teñen unha moi amplia trayectoria, en concreto Ricardo, que é o que aporta a parte literaria e de alguma forma vai ser o fío das intervencións de hoxe, ten unha prolongada experiencia docente, de educación, desde fai moito tempo tamén unha participación en distintos grupos musicais, e desde fai moitos anos tamén un papel fundamental nun movimento sociocultural que hai na Agra do Orzán, na Coruña, na Asociación Veciñal da Agra do Orzán. E de alguma forma o colectivo que vemos aquí tamén está vinculado a ese proxecto, e a parte do valor que a propia presentación dos libros pode ter, tamén vamos a ter hoxe un valor añadido, que saber algo deste proxecto sociocultural que están facendo na Agra do Orzán. Entón, agradecéndolle a eles dous a súa presencia, e que ademais se poñan aí de frente a todos, e agradecéndovos a todas vos tamén a vosa colaboración, pois gracias, e que teñamos unha xornada bonita. Así que bueno, boas tardes a todas, fundamentalmente a todas, porque somos maioría. Está claro que o futuro está na man das mulleres. En calquera caso, grazas á agrupación instructiva de Camou, eu xa tiña que ter vindo aquí xa hai meses a presentar o primeiro libro, é dicir, o de Pousos de Natureza, mas por diferentes circunstancias non foi posible, e entre que se foi retrasando de Pousos, xurdiu xa outra volta de rodicio, outro novo libro, entón dixemos, imos a presentar os novos. Mas que nada, pois non cedas, é dicir, os libros son moi ciumentos, é dicir, se non se lles dá presencia e tal, se dá presencia máis un que a outro, despois eu teño os líos ao chegar a casa. Entón, vamos a dar a mesma presencia aos dous. Entón, por eso estamos aquí con isto. Decía Tino, o tema da poesía, ten razón, efectivamente, eu confeso que tamén a mí tamén me pasan en moitos casos libros de poesía que me resultan moi áridos de traballar, de ler.
Entón, eu penso que, en calquera caso, como todas os xéneros literarios, o que hai que facer é meterse neles e traballarlos. É dicir, eu teño atopado cantidad de libros que teño empezado a lerlos e, se non insistira, no segundo capítulo xa tiraba con el ao lado. Hasta que me engancho na leitura. Cando me engancho na leitura, consigo, estou ávido de ler. Pásame ao revés. É dicir, necesito ter tempo para acabar, para continuar lendo o que estou lendo. Bueno, un pouco que a poesía pasa o mesmo. Nós o que pasa é que non podemos ler a poesía como se lee a narrativa. A poesía temos que lerla devagar, despacio, a modo. E hai que darle 2 ou 3 lecturas. E cada lectura que damos descubrimos algo novo. É dicir, as compañeiras que van a recitar poemas despois sempre me din, dice, bueno, estou faltando unha segunda lectura do libro, estou descubrindo un lote de cousas. Efectivamente, a poesía hai que ler devagar. Nós temos unha actividade ali na Asociación Cociñal, que se empezou tamén, non sei, habrá 10 anos, ou por aí, aí non lembro a data. Un bo día eu propuxenles, tiñamos unha actividade de canto, que seguimos tendo, de canto tradicional, e dixen, olha, por que non vos animades a facemos unha actividade de recitado de poesía? Eu, estás todo, eu, non, como vou recitar? Que pasa? Temos de moito medo a expresión oral, porque é unha das cousas que menos se trabalha na escola, por menos na escola aquí da eu. Traballábase a escrita, pero a oral non se traballaba. E entonces, pois, temos de medo ao tema da expresión oral, porque temos medo moitas veces á música. Na actividade de música, que hai xente que chega e dime, non, mira, eu, se é para facer un coro, a min comigo non contes que eu canto moi mal. Non, se non é para facer un coro, é para aprender os cantos, simplemente, despois para que ti cantes onde queiras. Pero, ademais, é que o que non canta moi ben, ten tamén dereito a cantar. Se ele non se asusta cando canta, porque o problema é que se asuste. Pero se ele non se asusta cando canta e non sale correndo, pois o que ten que facer é cantar, cando lle apetece cantar. E todo se aprende. Eu podería dar fe aquí, podería dar nomes incluso, de cantidad de compañeiros e compañeiras meus que empezaron cantando e eran bastante desastre, que había que darle un pouco de decir, para, descansa o manazco, escoita, e se pois sigues cantando. Que hoxe cantan e afinan perfectamente. É dicir, é un tema de que todo se educa, todo se forma, todo se aprende. Hai que facelo, hai que insistir, hai que traballarlo. E aprendese. E acabas afinando. Non está ben para dar concertos, digamos, en teatros por aí, pero sí para poder cantar en calquer lugar, con unha reunión familiar, cos amigos, na taberna, é dicir, poder cantar perfectísimamente sin ningún problema. E ese é o objetivo que nós pretendemos facer, o que vamos facendo ca actividade que temos ali na asociación. Pero, como vos dicía, dixe, por que non vos animades a recitar e demais? Non, e tal, pero vamos a ver, cal é o problema? Vades a recitar para vos. Vamos a empezar a traballar os textos e de solicitar para vos. Cal é o problema? Non tedes problema ningún. Se empezaredes facendo regular, despois faremos mellores, e sucesivamente. Claro, se nós tivermos grabado o que empezaron facendo estas compañeiras hai 10 anos e gravamos o de hoxe, non o creen. Non o creen. Hai uns días, Pilar de Betanzos chamoume para dicirme que querían facer un acto pro Palestina ali en Betanzos o día 11 de maio e se podíamos ir ali a recitar algún poema nese acto. Eu comentei-lo o xoves pasado na reunión e apuntaronse 5 ou 6 persoas. Iso era impensable hai 10 anos. Totalmente impensable. Entón, agora xa hai un acto para ir a recitar, xa vou. E é un acto público, xa lle perdín o medo. Que ocorre? Nós todos os meses, agás 3 meses do ano, recitamos a un poeta ou unha poeta ali no local. Pois, concretamente, os xoves que ven a Emma Pedreira e estamos traballando os textos de Emma Pedreira. Nós, o mes anterior, un día a semana, traballamos os textos. Vais unha previa escolma, selección de textos, traballamos os textos. E agora, cando veña Emma Pedreira, que os que están vivos convidamos a que veñan, e veñen ali a escoitar os seus textos, os seus poemas, na voz de xente da rúa. E os seguros
que é unha das mellores experiencias que teñen vivido, ou iso é o que digo. Eu recordo Luz Pozo, o día que veo, non quería marchar. O sea, a filla ali, Luz, vente, tal, pero mira, que mamá, que é moi tarde, que tal. A ver, nena, déxame estar aquí, que estou disfrutando, tal. Porque eles están afeitos a que os chamen para recitar eles, non a que os chamen para escoitar os seus poemas recitados na voz de persoas da rúa normais, non profesionais, son da xente que pasa uns días recitando os poemas, traballandos, e despois chega ali e fai a recitar. É unha actividade mesmo para as persoas que a practican, que a viven, tal, moi gratificante. E é un xeito de ler poesía. Nós levamos 10 anos con esta actividade, levamos traballados, por non sei, alrededor dos 80 escritores, dos 80 poetas, e, bueno, pues vas, a xente ahora lee poesía, e non ten medo a coller o texto, ler o texto, non ten medo a ler a poesía. Por tanto, non temos que ter medo a ler, sexa poesía, sexa narrativa, sexa teatro, sexa o que sexa, non temos que ter medo, temos que coñer, vale? Ben, eu teño aquí xa controlado o tempo, non vos preocupedes que non vos vou dar moito lado, eu teño fixado 1 hora de duración as presentacións, incluído todo, incluso a miña intervención que é a máis pesada. Hoxe tiña pensado comentar un pouquiño. Hai unha pregunta que se fai a todas as persoas que creamos algo, que escribimos algo, por lo menos é que eu vexo nas entrevistas, nos medios e demais, que é como é o proceso creativo, é dicir, como faz para crear, para escribir, como te amañas e tal para iso. Non é fácil de explicar, porque non hai musas, nin todas as cousas que se din, polo menos no meu caso non hai. É dicir, a min o que me motiva é a realidade que vivo, e alrededor desa realidade é alrededor da que escribo. E o mesmo que comentaba antes do libro, cando o libro me engancha e xa non o podo deixar, teño que estar lendo hasta que o remato, na escrita pasa exactamente igual. A idea que poido ter na cabeciña vais madurando, e no momento en que decides sair, xa non me deixa, teño que poñerme a escribir, teño que escribir hasta que acaba. Entonces, ese é o proceso. Despois, en que condicións o faz normalmente? Vamos a ver, eu necesito, o que necesita prácticamente toda aquela persoa que escribe, e é buscar un espacio donde que non haxa ruido, donde non te molesten. Se fora, eu recordo que Luis Eduardo Aute, o cantante, o cantautor, comentaba nunha ocasión, nunha entrevista, que ele, cando iba a facer un disco, que se metía nunha habitación da súa casa, cerraba con chave, e solamente abría para que lle deran de comer. E non quería a ninguén ali comer. Efectivamente, para crear, a mí tamén me pasa iso, non cerro con chave as portas da casa, pero nalgúna ocasión teria que facelo. Nalgúna ocasión teria que facelo para que non me deran a lata. Pero eso é fundamental, é dicir, porque ti nese momento estás completamente concentrado no traballo que estás facendo, na idea que tes na cabeza e que queres que saia. Se calquer cousa te despista, xa perdiche un lote de tempo. Hai días que incluso é mellor deixala, levantarse e dar un paseo e volver despois a aceptar o traballo coa idea, porque senón acabas enfadándote contigo mesmo e non conduce a ningún lado, é dicir, non avanzas. E eu son unha persoa que nese sentido teño pouca paciencia, é dicir, eu necesito, unha vez que a idea sai, eu necesito escribila pronto. Non podo botar horas e horas con a idea, non, necesito escribila pronto. Ás veces, o meu pronto son 2 horas ou 3, é dicir, que cando me dou conta, miro, pero xa levo 2 horas con esta historia. Bueno, pues, ás veces pasa eso, porque estás tan metido na temática que estás traballando que necesitas concentración total. Entón, nada de distraccións, nada de nada. Por eso, por exemplo, hai xente que, na zona de Corcubión, concretamente, Camilo José Cela, hai unha praia ali, non sei que praia é, a praia de Langosteira, donde, se xa, na carretera indo cara a Fisterra, donde alugou unha casa para ir a escribir. E está nunha esquina da praia,
totalmente apartada, todo un anal ruido, etc. Claro, é un sitio ideal para poder escribir e poder traballar. Eso é algo que fai moita xente que se dedica á escrita. Coller vida monástica no medio monte, unha casa no medio monte sería o ideal para meterse ali en contacto ca natureza e demais e tal, pois dedicarse a pensar e a quitar para diante o material que queiras quitar. Entón, ese é un pouco o meu proceso. É un proceso que eu, cando empezo, teño que facelo rápido, non boto moitos días cos temas, despois ven outro, despois ven outro, realmente, non iba a dicir traballo moito, non traballo, paso ben. É dicir, eu empecé a escribir prácticamente, escribín desde sempre, pero así un pouco como hábito creado desde que me xubilei. E como vedes non son tan ben, é dicir, hai poucos anos. Desde que me xubilei foi cando me fui con este tema, e aí estou. Son 8 poemarios os que levo publicados, e teño xa, como decía outro no caixón, outros 4 ou 5 redactados. Quero dicir que estou dándolle continuamente, é dicir, prácticamente non hai día que eu non faga algo, non escriba algo, non empece algo, que despois vou completando según vai xurdindo as circunstancias e as cousas. En calquera caso, compre que aclare unha cuestión. A poesía que eu fago é unha poesía social. É dicir, é unha poesía de antisistema. É dicir, que eu, a través da miña poesía, o que pretendo é convidar os leitores a que nos temos que rebelar sistemáticamente contra os que nos queren pequenos, diminuídos, mortos de fama se pode ser, etc., calados, etc. É dicir, eu traballo ese tipo de texto. Digo que, se ao final queredes escoller algún libro, pensade que iso é o que ides a topar. Non ides a topar palmadas no lombo para os que nos gobernan ou desgobernan, non ides a topar palmadas no lombo para o capital, para o capitalismo que nos oprime e nos queima, non ides a topar palabras gratificantes para a xente que non é solidaria, que non lle preocupa os demais e que o único que pretende é enriquecerse ela e os demais pois que se busquen a vida. Eu levo toda a vida traballando nese camiño, na asociación veciñal traballo nese camiño e no que escribo traballo nese camiño. Entón, quero que se levades o libro, levedes o libro pensando e sabendo o que vos ides a topar. Se vos vai gustar máis ou menos, ese é outro tema, pero o que ides a topar é esa temática, é iso. E de ir vendo cando se empeza a ler algo aquí. Ben, voulle deixar aquí ao compañeiro Abraham que diga algo, é dicir, Abraham é un exalumno da Lago Malpica e eu cando iba a publicar o primeiro libro, como eu fixera diseño gráfico, acordeime e dixo, pois vou falar con Abraham para ver se se anima a ilustralo e demais e tal. Efectivamente, falei con ele e dixo, bueno, pois non me dedico a eso e tal, iso dá moito traballo, pero bueno, basta que sexas ti, para que, en fin, tal, pois sí. E, efectivamente, fixemos o primeiro libro e, ao acabalo, despois xa, cando estábamos xa con ele circulando, socializando, díxome, mira, a verdade é que paseino ben, disfruteiro e tal, pero non me interesaba ir a facer máis. É dicir, este xa foi a voluntad. Claro, porque xa, dixen, bueno, non te preocupes que non te vou molestar, nese sentido, xa iremos buscando outras alternativas. De feito, o seguinte libro fora con fotos, efectivamente. E de Manolo Graña. E entón, bueno, presentando o libro en Malpica concretamente, e falando con Paco de Tano, dixo-me Paco de Tano, oye, como non dirías a Abraham que che ilustre os próximos libros e tal? Dixo, eu non me digo porque me dixo que non molestara. E ele estaba ali, escoitou. E ao cabo dunha naca chegouse así onde a min e dixo-me, moléstame. E cabrou de que nese momento eu tiña un poemario sobre erotismo, poemas eróticos.
na República da Intimidade, que tiña pensado presentado máis ao concurso que fai Eli Caldeirón, que é un concurso de poesía erótica, e tiño rematado. Pero cando me dixo, dixen, home, pois teño este material que iba a presentar, pero se queres xa cho dou a ti e traballas ti para... Pois sí, que me... Olha, pois apetece, e tal, pois está bom. E dei o material, xa non foi o material do concurso, e xa o pediu el, e hasta hoxe. A partir de aí non me dixo, dime, cando que queiras molesta. Entón, eu pediña a palabra, entón molesto con frecuencia. Estes dous casos, estes son dous exemplos desa molestia. En calquera caso, ben, para min é unha maravilla poder traballar con Abraham, porque entendo que comprendémonos ben, ele comprende bastante ben o que eu quero expresar nos textos, e eu entendo tamén perfectamente o que ele quer expresar nos seus deseños gráficos. E, por tanto, facemos unha maridaxe, como digo agora, pois interesante, non? Para nós interesante, para mí interesante. Porque hai outra cousa que eu valoro no libro. É dicir, o libro ten que ser algo que o collas na man e que che comunique algo. Hoxe en día estáse publicando, eu non hai moito, bueno, hai un ano, presentando en Carballo, Fernán Bello, na librería Fernán Bello, Fernán Bello dicía, joder, pero que estos libros, tens que, porque quen edita son eu, e entón, estos teñen que estar nas librerías, eso, que non pode ser, e tal, tens que publicar con alguén de nós, e tal, os editores, eu cando queiras publico, e tal. E eu dixen, eu non teño ningún problema, eu regalo o material, pero tens que facer a publicación como eu che diga. Se ti faz a publicación como eu che diga, eu non quero ningún euro, eu dou o material, e ti levo a imprenta, e ten que ser como eu che diga. Claro, eu tamén entendo de que ele non pode aceptar ese tipo de xogos, porque ele ten unhas coleccións que teñen un formato determinado, que ele ten establecido, unhas maquetacións determinadas, etc. Prácticamente non levan ninguna ilustración, salvo da capa e alguna, pero moi poucas veces, etc. Entón, claro, por qué? Porque todo iso é diñeiro. Se hai que pagar ao autor, se hai que pagar ao ilustrador, se hai que pagar a librería, se hai que pagar a imprenta. É dicir, ao final, a que precio hai que vender ese libro para que resulte rendible? Pois hai que vendelo carísimo. Que é unha das cousas que eu non quero facer tampouco. Non quero que os meus libros resulten caros. Quero que estén ao alcance de todo aquele que poida pagar 10, 15 euros. Eu non vendi ningún libro por máis de 15 euros. Entón, quero dicir que as cousas, agora de feito, quedei con ele, que ir a presentar a Carballo, e non lle dei o material a ele, porque xa non o pediu, porque nesas condicións non lle interesaba. Entón, claro, esa é a cuestión. Entón, agora xa vos deixo con Abraham, vos conte algo, porque senón ao final falo só. Compañero. Boas tardes, a verdade é que non é que eu sea un defensor da casualidade, é que a casualidade moitas veces o tempo un defensor, porque casualmente pois volvemos a coincidir co paso dos anos, porque foi profesor meu cando era pequeno, tamén coincidir co paso dos anos, e casualmente os estamos presentando aquí o libro, que casualmente che dicen que non quería volver a facer nada, podes ver que non tenho a palabra, porque tamén é verdad que casualmente en Malpica pois empezamos a ir a Caldeirón e empezamos a facer cousas porque tamén o tempo ás veces, ou case sempre, consúmenos e somos mistos. Vas vendo que vai pasando o tempo e que se hai as circunstancias e a casualidade causal, moitas veces pois pon a xente en contacto con certas inquedancias que son complementarios, como é o noso caso. Ben é certo que cando falabas antes da poesía, en perigo de extinción non o sei, pero sí que ten uns niveles de lectura moi baixos, pero que tamén é un nivel combativo moi alto, porque no mesmo sentido eu poño na tesitura, cando nos planteamos un libro, eu non sigo un argumento porque son totalmente incapaz, é dicir, porque cando trato de trabalhar unha idea, aos 2 días cambio, por eso me deixo levar un pouco, non? É un pouco perigoso desde o meu traballo, desde o punto de vista, porque a poesía
non é igual que a narrativa. Son en poucas palabras dis moitas cousas, e na releitura podes interpretar unha cousa diferente. Eso depende do día, depende de como te esti. Eso a hora de ilustrar é moi perigoso. Por qué? Porque eu cando dou unha visión gráfica dunha cousa, é unha visión plausible que queda. E a ilustración ten que ser un complemento. Non pode pasar el código texto, é dicir, eu aparece na portada porque é o sigilo, que eu non quería aparecer. Porque eu considero que o meu traballo é unha aplicación. É dicir, eu cando contemplo un libro, contemplo un contenedor de cousas que eu o que podo facer é axudar a que sea un pouco máis ameno e darlle, como vivimos nunha sociedade un pouco máis visual, dirigires máis rápido unha imaxe que un texto. E o texto, según as interpretacións, esa con instinto e por bagaje sei que vamos máis as imaxes. Pero como tamén xa temos todo tan difícil da poesía, que parece que é tan difícil chegar, tamén é un reto combativo. É dicir, desde que se plantea un traballo que, por un lado, é o que falabas ti antes, non? Como afrontas ti poder representar gráficamente as ilustracións un poema, porque eu teño feito algúns que me salen a primeira e teño algúns que fixen 5 bocetos e non a maneira. Porque tamén eu non me teño que poñer... Ele escribe libremente, non? Ele escribe o que quere. Pero no traballo un pouquinho máis... Teño que dar con máis tento. Por qué? Porque según o que eu represente é máis fácil que a xente interprete unha cousa ou outra gráficamente, non? E teñen que ser unha cousa complementaria. Non seguimos ningún argumento. Creo que sí que estamos conseguindo facer un traballo uniforme e así representativo e identificativo. Porque aunque son libros diferentes e a gráfica é diferente, sí que intentamos facer, digamos, unha conexión entre todos os libros, non? Aquí sigue un camiño. O que falabas de que si hoxe en día sí que é bastante combativo poder representar este tipo de temas, non? Por exemplo, o último libro, non? Que é un pouco máis difícil de facer, porque xa vagamos un pouco máis digamos, nos temas sociais, que son moito máis difíciles de representar. E tes, digamos, costache un pouco máis poder facer, é máis difícil representar un concepto que un paxado, por exemplo. E ás veces, aunque cando me plantea certos traballos, digo, non me mentir, isto vai ser bastante difícil de sacar adiante. Pero cando a mí o que sí me gusta moito é que me sinto moi cómodo, aunque ao principio me daba moito medo, porque a ilustración tamén recitei, fixen o primeiro depois quise non recitar porque me daba medo, igual que falabas ti dos comentarios que cantaba que lle daban os meses, porque tamén tes medo ao mellor a non cumplir non as expectativas dele, porque as expectativas non son as apogas, non por ningún, son as apogas ti mismo, non? Pero cando ves que nos entendemos ben, que o que facemos é o que nos, entre comillas, queremos, porque eu podo ter unhas ideas e planteos a él, e a mí o que me gusta é que facemos? Que planteamos algo e tiramos para aquí. E por que non? Porque, por exemplo, que falabas antes das editoriales, non? Que son todas repetitivas. Esta menor a mí recordarme a mi abuela, non? Cando teníamos as películas, a mesma película salía de dentro do ordinario que decía, esta Xavi. Xavi. E que moitas veces ven os libros e parece que os ves todos, que falta algo de... Tamén entendo que todo se traduce en cantos, desgraciadamente, non? Nós por cartos non, porque se non sabemos. Obviamente nós por cartos non facemos porque non... Porque realmente estamos aquí, que nos perdimos na base. E facemos porque é outro tipo de pago. É un tipo de pago máis emocional, máis de agradecemento a él, polo noso conocimiento, o noso traballo. E despois porque tamén está garantizado de vez en cando. E non solamente cas verbas, as imaxes. De feito, co tempo tamén vas aprendendo a traballar mellor certo tipo de temas, non? En este caso, o que si tamén intentei traballar no último libro, no de Rodicio, foi unha segunda lectura, un segundo sesgo, non? Porque se das unha revisión ás ilustracións, a mí me podem meter cousiñas por aí que non é a primeira vez. Eu neste caso non era facer unhas ilustracións superbonitas, que non se trata disso. Non podes botar 5 ou 30 segundos vendo o programa ou un disco, a botar 15 minutos vendo o disco. É como se fosse unha segunda lectura, non?
e vas metendo esas cousiñas que vas descubrindo pouco a pouco. Eso é o que me gusta, que che den libertad para poder facer cousas. Non ten que agradar a todo o mundo, pero tenemos que sentir nós. E cando estás cómodo, como estamos ahora mismo, é cando podes falar con tranquilidade e expresar as cousas. E podemos fazer as cousas cómodamente. É o que nos gusta, estar satisfeitos, que é o máis importante. Porque moitas veces facer cousas simplemente por cumplir unhas expectativas que se ponen, podelas cumprir, pero a mellor non estás satisfeito co traballo. E creo que canto máis satisfeito estás, é cando se nota os cousas. E hai pouco máis que dicir. Agora temos que ir a esos a presentación e espero que vos gusten os libros. Ben, agora vamos a facer unha lectura de poemas que van a facer aquí as compañeras do colectivo Gosto de Vir a Poesía, e así xa ides tendo un pouco a idea do que hai nos libros. Todos con canteirades e canteirades. A orden. Bueno, está a primeira persoa que vai ler, Cristina, Cris. Van a facer un poema de cada libro. E vou ler un poema que está dedicado a Xosé Canedo e Gloria. Nada o mar adorna soa, e o temporal non é quen de afundir, nin batendo a contra as cantís. Ainda desfeitan anacos, continúa a navegar na procura do areal reparador. O pesco agarima os restos da súa vida e agradece os anos partillados. Na entrada dunha casa da Ribeira, un anaco de táboa bella, gastada, golpeada, lembra a andaina mariñeira da Lobeira. E de pousos da natureza vou ler outro poema. Hai folerpas que son borboretas viaxando no tempo, tinguido de branco as horas de días pequenos, espellando a lúa na noite e tremendo. Agardei polo abrazo, a quentura de termos, e ti non chegaches. Foi o lobo do frío o culpável de sermos dos regatos eados, buscando un mar morno e tenro. Na faciana de cada momento, se a fin respiramos, fai nubes o alento. Hai falerpas que son polvoretas viaxando no tempo. Ole, Fina Parra. Boa tarde. Esta de outra volta de Rodicio vai dedicada aos irmáns Vázquez Varela por seu compromiso inquebrantable de país. Van e veñen na festa do cortexo. Desfruta o ar de os ver e sentir. Tamén a Candeloria, que xa viu medrar as horas de luz e manda un relampo á primavera que se albisca ao lonxe. Hai parellas que xa buscan a cubillo para o niño. Silveiras, carballeiras, soutos, viñeirais, valados, han servir para que a forza da vida se desenvolva e medre. Aquéceme ollar como erva a erva, pluma a pluma, pau a pau, se van configurando maravillas arquitectónicas con materiais de reciclaxe. Obras de autodidactas capaces de ridiculizaren o chamado progreso humano. Casan os paxaros e a fartura albíscase preto.
na casa común, abren fiestas a igualdade na paisaxe. Unha outra lección da natureza. E sigo con dous paxariños, que me permito pedir permiso para facelo, que tamén os dous nos dan cada a súa lección da natureza. Empezamos polos ferreiriños. A festa dos ferreiriños acontece na Pola dos Carballos. Enredan entre as follas e as landras e cólganse carboliñas de algodón de cores das ramiñas máis finas. Perséguense e xogan algareiros facendo do lugar unha foliada de cantos que convida a valorar a grandeza das pequenas cousas e a entender a natureza como o grande bico do sol. E a seguinte, aniñou o carrizo na silveira. Pode ollalo entrar e sair do seu planeta verde. Devagar vai e ven para plasmar a arte da natureza ali donde han colorado o mundo as amoras. O carrizo non sabe de bancos nin de desafiuzamentos. Só algunha cobra ou algún humano anormal poderán impedir que consiga levar adiante o seu ciclo vital. Agora vai facer isto, Ana. Boa tarde. Eu vou ler un poema do segundo libro, Outra volta da revolución. Ser humano, persona que nace, crece, se reproduce, vive en sociedade, respetando o medio e morre. Ser inhumano, ser que nace, crece, se reproduce, vive a conta do esforzo de outros seres humanos, mesmo maltratándoos e morre. Hola, boa tarde. Bueno, este son os poemas. Grazas, Fina. Este dous, ainda que teñen moita protesta, pero rematan coa esperanza. No meu mar hai camiños enxoitos e hai corredoiras que ninguén as anda. No meu mar aniñan bubelas e hai pintafontes que viven con elas. Teñen crías que nadan e voan, que voan e nadan, e cohabitan ollando menceres en cunchas de nácara. Son camiños enxoitos que todos buscamos, mas teñen peaxe. Son routeiros para uns poucos e discurren sempre no cumio da onda. E hai corredoiras nas que o mar de fondo afoga os arcelios e alaga as lembranzas. E só é enfrontável coa loita diaria. Hai millóns de vidas batendo entre elas e sendo a carnaza para manter enxoitos os outros camiños. Se ninguén as anda, poida que pechalas e invadir as outras sexa a alternativa. No meu mar, a pesar da invernía, aniña a esperanza. Achega ao amencer e as carcantas e aos grilos
farán melodías a novos días de sol alarimador e foliadas de amor. A chegar o amencer e o cuco decatarase de que a luz é diferente, de que o ar que sente é quen sentese respirar. A chegar o amencer e as mans de nos tocarnos serán cálidas e sensíveis sobre unha pel de alertas e ocasos nus e sen control. A chegar o amencer co perigo de outro inverno de mediocres e cretinos a tomar o poder da nova luz para nos negar a esperanza a balbordos de natureza. A chegar o amencer e será ditoso e certo se colectivamente formos que de ollarmos a forza do plural e facemos do simple un suceso para esquecernos. Agora, Boa tarde. Flor. Un pouco preguntada. Flor, sí. En primeiro lugar vou ler un poema de Pousos de Natureza que creo que está moi ben acaído para este sitio, na antiga escola indiana, dicían indiana, non? Que di así: vai por derriba das augas un pensamento a voar, que triste o cantar do vento pros que teñen que marchar. Canta vento, canta vento, canta vento e a subía, e moíndo os teus cantares é máis levadeiro día. Por entre as nubes navega un pensamento brigado, que triste o cantar do vento que acompaña o emigrado. Canta vento, canta vento, canta vento e canta ben. En oíndo os teus cantares hai algo que me entretén. Vai entre as entes penando un pensamento suicida. Que triste o cantar do vento cando che rouban a vida. Canta vento, canta vento, canta vento e canta forte. En oíndo os teus cantares hai razóns para que eu volte. Por entre as rúas camiña un pensamento constante. Que triste o cantar do vento, case é mellor que non cante. Canta vento, canta vento, canta vento e porfía. En oíndo os teus cantares medra en min a rebeldía. E de outra volta de rodicio vou ler un poema dedicado a Evencio Ferrer. Que di así: foron pasándose as noites nos campos da sementeira, frío e tristura na eira. A luz que a falar do día a vir alumando o toxo e colectivos do noxo. Temos de ollar como medra o racismo nalgúns sectores que eles din son de señores. Predican sen teren reparo en que a vida en desigualdade é un sinal de identidade. Entenden que a patria é súa, sendo o Estado colectivo ou deles ou inimigo. Hai que branquear os negros, eliminar emigrantes, voltar a España de antes. Aquela do todo atado, do xeito único de pensar, do poder para roubar, de asasinos a pasear os do pensar diferente, de matar a súa mente, de negar as liberdades, de facer o que de todos
un sumidoiro de lodos, en que respirar supoña ter de padecer o cancro dos herdeiros dun tal Franco. Xa compre, xa chegou a hora de dicir a esa España que esta terra que o mar baña está farta de servidumes e quere pôr sobor da mesa a verdade que máis pesa. Como nación que é de feito, quere a toda a poboación unida en aluvión, con dereito a decidir de xeito real e seguro como quere o seu futuro. Facede coa vosa España todo canto desexades, negadores das verdades, que nós, nesta nosa terra, non precisamos permiso para vivirmos no paraíso. Da escravitude do reino, desde que temos memoria, queremos pechar a historia. E coa bandeira da igualdade, amor, república e matria, sentirmos que temos patria. Para rematar esta parte de recitados, eu tamén vou facer dous textos, un de cada libro. De Pousos, vou facer un que fai referencia aos incendios, que é un mal que padecemos neste país desde hai tempo. E di así: pasan carballos, castiñeiros, acibos, nogueiras, amieiros, bidueiros, talando eucaliptos. Estáse a dar a Revolución Verde. Os rebelados talan e foxen. Detrás van deixando regueiros de seiva e morte. A súa procura a xustiza do formigón e os cartos fáciles e rápidos, que tenta capturalos para desaplicar a lei antiterrorista. A terra esmorece seca e os lumes batallan para aniquilar os fuxidos. No fondo das fragas seguen a niñar os pombos e as garduñas. Os xabarís e os corzos seguen a crer que ten de ser posible a fartura e a vida en liberdade. E de outra volta de Rodicio, en que fai referencia a unha realidade que vive o mundo do traballo neste noso país desde sempre. Ora hai, se o vemos esclavitude, a esclavitude moderna, ora, digamos que hasta se sacan normas legais para que se poidan, digamos que, machacar os traballadores. Di: cando o lobo fechou a boca sobre a carne viva do corzo, o silencio sobrecolledor do animal perturbou na miña codia cerebral e, aínda hoxe, segue a coar, deixando a cada volta un sinal de contributo ao equilibrio natural. Polo contrario, a trabada do lobo capital na carne viva do proletario indefenso e o seu silencio sobrecolledor actúan na codia do meu cerebro cal bomba de rebeldía que explosiona o meu sangue disposta a negar este contributo ao equilibrio natural. É dicir, ali nas actividades ás que me estuve referindo, tanto a actividade de canto como a actividade de... É dicir, a actividade de canto vai moita xente, que teño 58 persoas anotadas, non sempre van as 58, pero non foron nunca. Pero si hai días con 40, hai días con 15, hai días con 28. Por qué? Porque o objetivo non é facer unha coral. O objetivo é aprender os cantos. Nós temos uns cadernos, mira, que poden ter, xa pasarei, os cadernos de cantos. Nós temos uns cadernos de cantos que vamos editando nós.
un primeiro con 100 cantos e un segundo con outros 100 cantos. Neste momento estamos no canto 137, me parece, por aí. Quero dicir que o que empezou desde o primeiro momento xa, en teoría, aprendiu 137 cantos. E o objetivo era que se xa entese. Daí hai cantidad de xente, compañeros e compañeras que teñen actividade, que agora fixeron grupos para ir ás foliadas por aí, xuntáronse, e entón van a unha foliada, van a outra, van aos cantos de tabernas, non? Pero, bueno, iso é a marxe do que é a actividade. A actividade sigue sendo esa, aprender os cantos, polo gosto de cantar. Esa é a actividade. Entón, todo o mundo pode vir a cantar ali, uns, digamos, teñen máis presencia, outros teñen menos, que son máis tímidos, pero pouco a pouco vanse soltando. E o que facemos, a actividade aos venres, foi onte, concretamente, de 8:15 a 9:15. E despois, ao salir, vamos a alguna taberna do barrio, vamos a picar algo para cear e aparte seguimos cantando hasta as 11:30, 12 da noite. No. Non sei se foi Xurxo Sol ou alguén así que falou alguna vez que a poesía nun principio é cantar, que a xente canta máis que lee poesía. Se a poesía cantamos, de feito hai poesías de Rosalita que están musicadas, entón, se a poesía cantamos, a lemos con máis gosto, non? Nós vamos agora, cando cantemos, vamos a facer textos que están feitos sobre temas tradicionais, sobre melodías tradicionais. Eu entendo que un xeito de actualizar as melodías tradicionais é poñendo novos textos. A melodía é eterna. Fíxose no século XVIII, no século XIX, no século XX, cando se fixera, e aí está. Que varía? O que conta. É dicir, a realidade sociopolítica ou social que había nun momento determinado, hai 100 anos non é mesmo que hoxe. Entón, o xeito de actualizar, entendo eu, é poñendo en textos de hoxe. É cantar esas mesmas melodías con textos de hoxe. E é un xeito de fazer poesía. Iso pode aproveitar. Iso tamén é poesía. Facemos en autobús e cantando, tipo sí, cantando. Que? Digo non. Non dixemos cantar sin pero esta é unha primeira fase que me acaba. Non me digo que eu que non canto. Non, pero sí que é unha pena que se perde a tradición de cantar. Sí. Eso sí que é unha realidade. Ali, eu xa te digo que cando o primeiro día que fixemos a actividade, eu estábamos 4 persoas ou 5, para nos afiar ali ao roxo. Sí. Bueno, iso empezou a medrar, e cada día máis. E empezouse co canto, e hoxe hai actividades de baile, actividade de pandeireta, de pandeiro, de gaita, de tamboril, de... Entón, que pasa? Unha cousa vai pedindo a outra. Empezas cantando, é dicir, que hai xente bailadora nos grupos de baile, porque nós planxamos a actividade de bailar para, como ahora hai xente que vai a pilates, non? Bueno, pues esta xente vai a baile. Vai a pilates e a baile. Como actividade de recuperación e de facer exercicio, que se fai moito exercicio. A xente que iba a pilates empezou a ir á actividade de baile e dice, coño, subo bastante máis aquí que os outros, claro. Pois quero dicir que vaise tal, e cada quen dá o que pode dar. É dicir, nós non estamos facendo a actividade nin para ir a actuar en un sitio e tal, chámonos a algún sitio e imos cantar, sin problema. É dicir, se somos na actividade de mira, sobre todo residencias de maiores e demais, que nos chaman, hai xente para ir, non é obligatorio. É dicir, entón, na actividade comentamos, somos ao mellor 50, pero para ir a cantar ese día, porque ao mellor é hasta a tarde, e hai xente que traballa, non podo, que sei tal, ao mellor vamos 15. Bueno, se hai 15 para ir, vamos, sin problema ningún. Entón, o tema dos recitados é o mismo. Eu, o tema dos recitados, sigo os animo, porque é moi gratificante. Moi gratificante para os que participan, para todos, en xeral. E, xa vos digo, os propios autores, eu ali vivín situacións de autores, de poetas, algún xa morreu completamente, que saliu chorando da actividade, da emoción que les produxo, que
Nunca escoitei os meus poemas recitados por xente da rúa, non os escoitei nunca. E claro, para min é unha satisfacción enorme, claro, que estén traballando os meus textos e que os reciten en público. O noso acto facemos en público, os nosos xoves o facemos, anunciamos o acto, e toda a historia e tal, e que quere vai ali e escoita os textos. Sin máis. E iso serve tamén para unha cousa fundamental, que a música, que falaba o latino, era fundamental e para socializar. Agora, cada día, o sistema aílla-nos máis. O que pretende é dividir, aillar. Entonces, o que temos que fazer nós, entendo, é exactamente o contrario. Por iso eu falaba de textos e libros contra o poder. É dicir, iso é o que hai que facer. A literatura, entendo, ten que ser beligerante contra a realidade que vive, se non a comparte, se non está con ela. E entón, eu, o que convido a xente é a que se reúna. Por exemplo, o que facedes aquí tamén, facendo as actividades e máis, é enormemente importante. Que vos entendes, que dialoguedes, que faledes, que convivades, que socialicedes. Porque é algo natural no ser humano. E cada día o que pretenden é que estemos na casilla, que nos enterremos, e tal, que ignoremos o veciño do lado se ten un problema. Ese non hai que ser solidario, ese hai que deixarlo como morra. Temos que ser solidarios con os de África ou cos de tal, que tamén, como seres humanos que son. Pero, os do lado, a poder ser, non. E se hai alguén na rúa tirado, se pode ser iso, non des unha esmola, ou non intentes resolver o problema para que non loites para que non haxa ninguén nesas condicións, etc. Esa é a realidade que vivimos, ou polo menos a que vivo eu. E entón, nego a aceptala. Entón, a miña parte vou poñer todo o necesario para que eso mude. E, bueno, nos últimos tempos, sabedes, pandemias e máis e tal, se escoitades as noticias, que sempre as noticias daquela maneira, porque conta o que lles dá a gana. Cada día a población, hai máis población pobre, e cada día hai máis población rica tamén. Os ricos aumentan e os pobres tamén aumentan. Estamos. Entonces, temos que intentar poñerle coto a iso, na medida das posibilidades de cada gente. E iso é a invitación. E non cando que irades que veñamos aquí e fazer unha actividade, de recitados, avisades os seguintes, sin problema. Veñemos de acordo con un día, fin. Eu quería engadir unha das boas cousas que temo de recitado é que favorece moito a memoria. E como xa vamos indo maiores, pois... Que non se note. Pois axuda moitísimo e aí dá moitas satisfaccións. Ainda que non pretendemos sabelas de memoria, é verdade que de lelas, convén ademais lelas para que che dean un soporte de seguridade para logo expresarte. E iso ben moito. Insistindo no que comentas, tanto o vosso como o noso, básicamente son espacios de socialización. Que eu creo que incluso os que participamos nas actividades non somos moi conscientes desto. Que máis que ir a aprender cousas, imos a convivirnos cos outros a través de temas e materias que nos interesan. E retomando o tema da música e a poesía, que pensas da xente nova? Porque eu creo que están cada vez facendo máis poesía a través da música, o rap, todas estas... A mí é que me quedan xalóns. Cando vexo a miña neta, é un pouco alucinante a capacidade que teñen para crear textos que ni nos escriben ni nada, pero escoitan un ritmo e empezan a alargar. Sí. En ese sentido, moi positivo. Claro que sí, que é moi positivo e todo iso se debería que apoialo. Ocorre que eu do que me frustra un pouco de eso que ti comentas en o lector é de que son, a nivel musical, son moi monótonos, sabes?
O mesmo pasa a nivel galego, por exemplo, non podo escoitar un concerto de Panderetellas porque saio todo. O sea, que se cruzarse o cabo. Non se pode voltar. E non, a música de agora pasa un pouco eso tamén, non? De que, pero a creación dentro desde o punto de vista de creación dos textos, sí, e son que textos además tamén moi críticos normalmente con o momento social que se vive, etc. É dicir, é un tema, un movimento enormemente interesante. É que teríamos que intentar, os que nos queda longe, que é o teu caso, intentar que non nos quedara tanto, aproximarnos bastante máis aí, a ese tal. Agora pasa que é un campo complicado. Nós temos ali unha actividade de teatro que leva Xarquín, Tim, e nos temos con ele. E nunha ocasión viñeron ele máis Florinda, Flor del Poco. E viñeron ali a asociación para dicirnos que, bueno, pues son dos mozos novos, querían facer teatros e nos podíamos ellos. Eles son caos de exposición, os vecinos, nos estaban encantados, porque queremos precisamente que a xente nova se impliquese. Entón eu aproveitei o momento e dixen, mira, eu quería comentar con vos, a nós resulta-nos complicado chegar a xente nova. Entón, facíanos falta que vos, que sois xente nova, pois, vou facer un movimento aquí para intentar chegar a xente nova. E dixo Michel Ti, nós tampouco. Nós tampouco. Nós, para a xente do noso tempo, dimos que estamos un pouco pañados. Porque vamos ao mellor a un botellón, ou tal, contouse, pero chegado un momento, dicimos, oye, pois por que non vos vides e facemos un grupo de teatro e tal? E míranos así, e dimos, bueno, vos estades pañados, estades pañados. E dicen, entón, a nós tamén é complicado implicar a xente do noso tempo. Hoxe eu estive ali, estaba ca actividade de teatro ali no local, por mañá, e estaba con dúas mulleres que podían ser súas nais. Dúas persoas maiores, traballar un texto. Entón, bueno, cada quen pasamos etapas, é dicir, eu penso que se nós nos trasladamos ao noso tempo cando tiñamos 20 anos, ou 18, 21, 25, pois tamén vivíamos de unha maneira diferente. E a xente, os nosos pais e máis os outros dirían, esta xente nova como ven e tal. Eu penso que a xente que tal como ven melloran os aos que fomos antes. E entón, bueno, o que hai que dar tempo, a maduración non é igual, a xente vai madurando e vai facendo cosas importantes. Entón, a mí iso non me preocupa moito, pero bueno, no sentido que dicías que a música e as letras, eu concordo, moi ben. Yo no estoy tan seguro que haya que llegar a la gente, a los jóvenes. Yo creo que es al revés. Tenemos que dejar que los jóvenes lleguen a nosotros. Porque muchas veces el no entender el rap, por ejemplo, no entender el trap, es una cuestión de voluntad. Yo lo que no quiero es repetir el error que en su día cometió la generación anterior a la nuestra, cuando venían de los boleros y de cosas de estas, y aparecieron los Beatles. Entonces resulta que aquellos eran unos gritones, unos melenudos, que eso no era música, no era nada. Claro, yo tengo amigos que cuando oyen la música de sus hijos, pues dicen exactamente lo mismo que decían mis padres. Están equivocados. Lo único que van a decir de forma diferente. ¿Perdón? Que lo único que van a decir de forma diferente. Todas las generaciones expresamos lo mismo. Pero fíjate, tú decías que era monótono la música de hoy. No, todo llega. No, pero hablas del rap, por ejemplo, me imagino, he deducido que hablabas del rap. Bueno, los cantautores de nuestra época, lo importante no era la música, lo importante era el contenido. Y es que al rap le pasa lo mismo. Yo creo que el problema está en nosotros, no está en los jóvenes, somos nosotros. Es decir, tenemos que permitir que los jóvenes lleguen a nosotros, no hacer que los jóvenes, o sea, nosotros llegamos a ellos, porque estamos condenados al fracaso. Porque no es lo suyo es que nos abramos e intentemos entender qué es lo que tanto les gusta, porque si les gusta es por algo. Iso é o que eu quixo dicir exactamente. O que pasa é que cando eu temos que achegarnos a eles, decía non no sentido de coller ir ali a que é unha mierda que está de facer,
No, era de intentar entenderlos. De intentar entenderlos. Sí, pero no llegar a ellos. Son ellos los que tienen que llegar a nosotros. No, pero eles, vamos a ver, eu si quero entenderlos, teño que achegar a eles, porque se non podo facer. Teño que coller, eu se vivo na miña burbulla, entón non os entenderei nunca. Eu que quero é achegar a eles para entenderlos, non para dicirle, no, o que estades facendo non mal para nada, tal, non. Dicirme o que estades facendo que eu quero oírlo, eu quero valorarlo, eu quero entenderlo, eu quero vivilo, igual que oídes vos. Era nese sentido a miña Menos o reggaetón. No, pero Eu respecto ao rap, a un costarame máis, outro costarame menos achegarme a él. O que non quero achegarme, e quero que se me acheguen, son as letras sexistas, machistas, que son os que están copando agora todo, e en este caso, refírome ao que acabo de nombrar, que é o reggaetón. Hay de todo. A maioría do reggaetón, o 99,9%, como a periódico. Bueno, pero el reggaetón es una cosa que está muy bien. Sí. Modelo de movimiento. Pero son... Sí, bueno, sí. Es más de rap, Rosalía Fernández Rial, es decir, aquí estamos hablando ahora mismo de música, pero... No sé si es música, No, sabes tanto, es una mezcla de todo. Ahora hablamos un poco de música, pero también sí que es verdad que empezamos hablando de poesía, pero sí que hay propuestas poéticas musicalizadas que están muy bien, como puede ser Luego Mosquetera, como puede ser Rosalía Fernández Rial, que sí que tienen poemas que ti os ves, pero aparte tienen representación de esos poemas musicalizados que están muy bien. Outra cousa son as vertentes musicais que podes atopar que poden gustar máis ou menos, non? O sea, falamos de música máis ou menos, máis con outras letras, como pode ser o rap, pero, por exemplo, se podedes meter un vistazo, porque son escritores, son poetas, que aparte, como saben que tamén é difícil isto, achegarse ao público, porque é difícil que che presten atención se non é con música e distraes, sí que fan unha proposta porque tamén eles abranguen tamén e recollen un servo máis grande. O sea, non é solamente literatura, é música. E matan os pasados do tiro, por decirlo un xeito. Que tamén está moi ben, é moi interesante. É comunicación. Meterle unha vistazo, está moi ben. Yo también lo que quiero decir es que normalmente en las diferentes etapas de la historia reciente, pues digamos el control de los medios, no de los medios de comunicación, de los medios de hacer cosas, como por ejemplo la agrupación instructiva, pero no me quiero referir exactamente a ella en este caso, siempre está controlada por los adultos. Entonces los adultos nunca, o sea, no suelen crear entornos propicios para que los jóvenes nos lleguen y se desarrollen. O sea, nosotros no hacemos un taller de rap, hacemos uno de pintura, de poesía, pero no hacemos un taller de rap, ni se les ocurre. Joder, ¿por qué? Entonces, claro, ese control que tenemos de los medios, los adultos, no nos estamos abriendo a los jóvenes. Es una opinión. Sí, e eu o que confeso é que non me considero capacitado para fazer ese traballo fabrístico. Nós ali na asociación intentamos cos inmigrantes, que temos máis de 2.000 migrantes ali no noso barrio, sobre todo senegaleses, e sudamericanos moitísimos tamén. Nós onte fomos cear concretamente a un bar que se chama Mama África e que é de senegaleses. Eu estive no local noso falando con cantidade de persoas do Senegal e tal, dicirles, mirad, esta asociación está aberta para todos, vir para aquí, é cosa tamén. Se tedes algo de música, traede. Se queredes contar, facer actividades e contar como é a vida nos vosos países de referencia, de tal, vide e contádenos como é, tal e cual. Sí, hasta hoxe. Hasta hoxe. Con estos rapaces que se estou dicindo, que son rapaces de 20 e pico de anos, Flora máis Xavitín, temos o mesmo. Tedes o local a vosa disposición, vos entenderedes mellor a xente do voso tempo, os intereses que teñen, que tal, poñémonos a mano en marcha por aí, vos decido o que hai que facer, e nós colaboramos no que hai que facer e tal. Pero fíjate que la iniciativa es tuya, no es de... Eres tú, ¿no? No, pero eles viñeron a nós. Entonces, Eles viñeron a nós. Que había entendido que estabas esperando hasta hoy que llegaras. No, hasta vos está esperando que vuelvan. No, eles... Hasta vos está esperando que vuelvan. Eles viñeron ao local para dicirnos, nós queremos facer cousas. Nos dixemos, está o local a vosa disposición. Vos decido que queredes facer, e dentro das nosas posibilidades, nós tiramos para diante. E
E eles dixeron, bueno, nós queremos facer un grupo de teatro, tal. E tuveron todas as facilidades do momento e eles sempre. Ahora está solamente Xavitín, pero hasta ali están facendo o que queren facer e as iniciativas que queren facer non ten ningún obstáculo de ningún tipo. Pero lo están haciendo. Sí. Sí, Pero sí. que xente vai ali? Xente maior. O teatro... Eles fan preguntas na actividade de Xavitín. Porque a maioría pensa que lle vedes. É que nós non chegamos a esa xuventude porque non sabemos. Pero temos interés en que vos teñades o local aquí, que fagades, que tal, dice, a nós tamén nos é difícil, tamén nos é complicado. Nós tamén queremos facer cousas con os nosos colegas, pero non somos capaces de implicarlos. No somos capaces. Entonces, claro. Me gusta esa cosa. É un tema interesante que se pode retomar. Sí, é un tema para nós interesantísimo. Eu como xove. Puedes decirlo. Eu como xove. Todo o traballo. É dicir, eu doulle clase a nenos pequenos, doulle clase a adultos, doulle clase, e agora cos adultos estou empezando a ter a xente de 30 a 20 e pico anos, e o meu é o tradicional. É dicir, é baile, pandeireta, non se mete por rap por ahora. Pero teño moitas actividades e non quería dedicarlle. Ou as 16 menos. Claro, e tamén porque se me inculcou, tamén é outra cousa. Que ainda falando do tradicional, falaba outro día cos meus alumnos agora. E falaba con xente da Asociación de Veciños que antes vía moito máis baile galego, pandeiretas nos povos, había moita máis asociación, había moito máis, pero tamén se inculcaba. Para min, eu fun aos 5 anos a bailar, porque me tiraba moito, pero porque nací en Malpica de Bergantiños, e eso había, e eso era o que me rodeaba. Se me rodeara outra cousa, a mellor atreía no rap, porque en Malpica de Bergantiños non había rap, había tradición. Pero tenemos que tener en cuenta que lo tenemos difícil. O sea, está difícil porque eso que te han inculcado de joven, ahora lo que se inculca, y estoy de acuerdo un poco contigo, es, nos prefieren atontados, nos prefieren, Sí, claro. nos prefieren inmóviles a gente que piense. Sí, sí. Pero yo me quedo con la frase de que no somos capaces. ¿De qué? No somos capaces. Es muy difícil. Eu confío no futuro. A min, o tema da escrita vai moi parello ca lectura. É dicir, que na medida en que lees, escribes. Eu xa o comentei, a lectura a min apasionábame, e apasioname, e entón, daí veo a escrita. O sea, é a consecuencia. E a respecto do que decías, eu xa escribía, xa tiña guardadas cousas e tal, pero é nesa época da adolescencia, por exemplo, donde unha moza que che gusta e tal, faz un poquinho de amor e todo eso. Pero bueno, tiñas esa tendencia. Eu era unha persona realmente tímida e entón esa forma que tiña de expresarme era a través da escrita. Despois seguí escribindo, despois incluso cando acabei a carreira, cando estuve traballando en diferentes localidades, seguí escribindo, seguí facendo cosas, escribindo. Conservei algo deso. Unha vez que me puxen así un pouco en serio, a escribir, a publicar e tal, todo eso tirei con él. O sea, fui un crítico que puxera en ese momento e serviu, foi moi útil para o que xa a continuación, pero foi unha etapa determinada que nese momento xa non me satisfacía, xa non me interesa. Entón fixo unha letra. E agora foi ilustrador. Sabes que unha imaxe vale máis que 1000 palabras. Pero non hai 1000 palabras, Entonces, a veces, oller un libro, o primeiro que miras, se a ilustración te chama, pode te motivar a ler ou a non, ou o contrario. Sempre. Eu teño comprado un disco sin saber que era solamente por pasado. Claro. Así que E no caso de eso, de que antes de formar un libro, pues esas poesías todas lelas todas, volvelas a releer para saber que é o que vas a ilustrar, para que eso motive a xente, porque o primeiro que abre é saber que se hai unha boa ilustración,
A mí chámame a ler o que pon ali. É que ten que chamarte. Eu teño que ilustrar algo sobre o que leo, que desgraciadamente teño escrito todas. Obviamente, titas que facer unha ilustración intentando representar o que lees, independentemente do que intentas ou non. Pero que eu, nas ilustracións unha cosa, pero é que na portada non me podo poñer no sitio dun lector. O sea, dun ilustrador, teño que poñer no sitio dun lector. Eu non ilustro para min, eu ilustro para vos. É dicir, eu para min, para o que me da gana. Pero teño que poñer na situación de que eu teño que intentar tamizar visualmente unhas imaxes que non poden ser texto, pero que unha persona as ten que relacionar con ese texto. Eu teño que poñer na situación de que, imagínate, vas a un supermercado ou vas a unha tienda de discos, eu teño comprado libros e discos, algúns, afortunadamente a maioría deles acertei, pero algúns non gustaron nada. Nada, pero sí que os compro polo que vexo, porque eu, desgraciadamente, guíome polo que vexo. É o meu traballo, e gustame. De feito, el dá as letras e eu dou as imaxes. Pero sí que é verdade, de feito, cando faz unha ilustración, de feito, as portadas moitas veces parecense pouco, siguen o guión, pero parecense pouco o contenido, porque tamén teñen que chamar a atención. Porque hoxe en día hai unha cantidad tan grande de audiovisual que para percatarte, fijarte en algo, andas mareas. E telo, cando vas a mí pásame que non podo ir aos centros comerciales cando hai moita xente. Unha que me gustan e dúas que me reventa a cabeza. Contando os estímulos que tes e as veces que tamén por eso. Que os consigues ou non, iso xa, pero sí que é. Tanto é así no que estás dicindo agora, que ele dixo na súa intervención, que ele lía os textos. E, efectivamente, ao cabo de... Cando eu paso os textos, normalmente digo, xa teño unha idea, tal, xa... Vale, perfecto, xa che direi, tal. E ao cabo de 2 meses digo, non, xa non che digo porque a idea xa non ten nada que ver co que te penso. É dicir, claro, varía. Bueno, agora imos facer uns cantos. En principio temos previsto fazer 5, pero como xa nos pasamos bastante do tempo, non, vai ser o vosso costo. É dicir, imos para facer 5, se nos falta 8 temas, mira, xa podedes ir acabando. Non hai ningún problema. Todavía é día. Ben, eu tenho que escutar con canto portugués, que seguramente tedes escoitado moito. Nós facemos unha versión en plan vals, pero, bueno, eu escoito cantado por grupos portugueses de 1000 maneiras diferentes. É O Rama o que linda rama. Estamos 3, que cantamos os 3 normalmente, mais hoxe temos a nova averiada de voz, que leva un mes de tratamento. Entonces recomendaronlle que controlara, que procurara non cantar, e máis e tal, porque senón podía ter unha lesión maior. Entonces está de descanso. Entonces temos solamente como as masas poden mover e máis e tal. Entonces, bueno, pues, ves e tocas. Entonces vamos a facer O Rama o que linda rama. Tedes aí os textos, entonces se vos atrevedes e queredes, menos tiro, podedes cantar. Non hai problema. O ramo que linda rama, o rama da oliveira, o meu pai é o máis lindo que anda aquí na rabanteira, que anda aquí na rabanteira, aquí en cualquier lugar. O ramo que linda rama, o rama do olivar. Eu gosto moito de ouvir cantar a quen aprendeu, soubera que me ensinara quen aprendi eu. O ramo que linda rama, o rama da oliveira, o meu pai é o máis lindo que anda aquí na rabanteira, que anda aquí na rabanteira, aquí é porque lugar. O ramo que linda rama, o rama do olivar. Non me invexo de quen ten carros, parellas e montes, son me invexo de quen ten a volta da
meu pai é o máis lindo que anda aquí na rodanteira, que anda aquí na rodanteira, aquí en cualquier lugar. O ramo, que linda rama, o rama do olivar. Debaixo da oliveira non se pode namorar, a folla é miudiña, deixar pasar o luar. O ramo, que linda rama, o rama da oliveira. o meu pai é o máis lindo que anda aquí na rodanteira, Que anda aquí na rodanteira, aquí en cualquier lugar. o ramo que linda rama, o rama do olivar. Dame el tono. Vamos a facer ahora un tema tradicional, a foliada da Carballa. As rapazas da Carballa de todo levan a palma. As rapazas da Carballa en todo levan a palma, en cantar e bailar ben, en facer boas foliadas, en facer boas foliadas. Ai la lelo, ai la la la, non quero vaya, non quero vaya, que si me poña la manga saia, a manga saia, a mano peito, ai soparruco non te dereito. Rapaz desta parroquia ten a tirola rachada. Rapaz desta parroquia ten a tirola agachadas, que le agacharon as silvas o correr tras das rapazas, o correr tras das rapazas. Ai la lelo, ai la la la, non quero vaya, non quero vaya, que si me poña la manga saia, a manga saia, a mano peito, ai no farruco non te dereito. Rapaziñas da Carballa, abreuse a mente. Rapaziñas da Carballa, ande hoxe, ande onte, combateros en Calipo, permite salvar o monte, permite salvar o monte. Ai la lelo, ai la la la, non quero vaya, non quero vaya, que si me poña la manga saia, a manga saia, a mano peito, ai soparruco non te dereito. Rapaces da Carballa que viven na falsidade. Hai rapaces na Carballa que viven na falsidade, de pensar que as rapazas son da súa propiedade, son da súa propiedade. Ai la lelo, ai la la la, non quero vaya, non quero vaya, que si me poña la manga saia, a manga saia, a mano peito, ai soparruco non te dereito. Vamos a facer ahora sobre unha melodía de orixe asturiano. Vamos a facer un texto que está feito por nós e que se titula Anda ti, miña nena. Cando saín desta terra, saín por obrigación, negaronme o traballo aquí na miña nación, aquí na miña nación.
Xota de Lira, que é un canto que fai Xavier Díaz, foi del de Cano de Aí está, xa está. Esta que teño ao meu lado, cante moito, cante pouco, ai cante moito, cante pouco. Esta que teño ao meu lado, canta moi ben arreglado, ai canta moi ben arreglado. Ali vai a que canta, regalando coa súa garganta, bota flores, bota flores, todos queren ser os seus amores. Toco para miña irmá, toco para miña irmá, ai toco para miña irmá. Para outra non lle toco, aunque me facen na mame, ai aunque me facen na mame. Ali vai a que canta, regalando coa súa garganta, bota flores, todos queren ser os seus amores. Coleaivos, cintiñas do meu sombreiro, ai cintiñas do meu sombreiro. Coleaivos, a conta do meu diñeiro, ai a conta do meu diñeiro. Ali vai a que canta, regalando coa súa garganta, bota flores, todos queren ser os seus amores. Baila nena, e non pares de bailar, ai e non pares de bailar. E as estrelas tamén bailan, sen deixar de alumear, ai sen deixar de alumear. Ali vai a que canta, regalando coa súa garganta, bota flores, todos queren ser os seus amores. Xa vou dar a despedida, e na despedida un ramo, ai e na despedida un ramo. E no ramo un papeliño, con letras de ouro bordado, ai con letras de ouro bordado. Ali vai a que canta, regalando coa súa garganta, bota flores, todos queren ser os seus amores. Ali vai a que canta, regalando coa súa garganta, bota flores, todos queren ser os seus amores. Xaoncín. Imos facer un tema tamén portugués do grupo Retimbrado, que se titula Vai do centro ao centro. Bueno, comentar que este tema en Portugal bailano en roda. Vale, van facendo como un baile que cantan e van se poñendo en rodas e van facendo que Non nos imos animar. no. Non me insistas. Pero que ten sentido o texto. Non me insistas. O escoitar o texto ten ese sentido. Bueno, va, venga. Esta boda está parada a espera de a ver que mande. Esta boda está parada a espera de a ver que mande. Pois agora mando eu
estou onde eu quiser chegar. Vai do centro, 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 vai do centro, centro, meio, agora que eu vou andar. Com meu amor em passeio, com meu amor em passeio, com meu bem a passear. Vai do centro, centro, meio, agora que eu vou andar. Teño sempre os pés na terra e nos ollos teño o mar. Teño sempre os pés na terra e nos ollos teño o mar. Se esta terra de rebentos é porque eu canto a cantar. Se esta terra de rebentos é porque eu canto a cantar. Vai do centro, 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 vai do centro, centro, meio, agora que eu vou andar. Com meu amor em passeio, com meu amor em passeio, com meu bem a passear. Vai do centro, centro, meio, agora que eu vou andar. Vai do centro, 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 vai do centro, centro, meio, agora que eu vou andar. Com meu amor em passeio, com meu amor em passeio, com meu bem a passear. Vai do centro, centro, meio, agora que eu vou andar. Bueno, vamos a hacer, se les algo un libro, hai uns aí, e xa, nada. Graciñas, unha sesión deliciosa e o broche maravilloso. Os que queiran mercar libros, eles gustosamente os van a enseñar.